62 días de media é o tempo que tivo que agardar un paciente no 2024 para ser operado na área sanitaria de Pontevedra e os Salnés. Son datos que melloran os de 2023, cando se acadaron os 63,6 días. O ano pasado realizaronse máis de 25.000 operacións. En marcha un plan de optimización tanto de espazos como de persoal, non? Que o persoal que intervén pola mañán para que non existan esos tempos mortos, moitas veces prolonga a súa xornada pola tarde, sin interferencias, como vos decía, en esas paradas que ocurrían ao mediodía, e iso de maneira que se prolonga, sobre todo en robótica e outro tipo de cirurxías, de maneira que, o que digo, os tempos de quirófano optimízanse ao máximo e o persoal tamén, pode prolongar a súa xornada de tarde, moitas veces non traballando o día seguinte de mañán, e optimizando tanto a disponibilidade en canto de espazos, persoas e tempos. Onde non se reduciu a agarda foi nas listas das consultas, sobre todo nas especialidades de dermatoloxía e neuroloxía, onde a espera é maior. Iso sí, pasáronse máis de 7.500 consultas máis que no 2023, cun crecemento dun 2,4% das primeiras consultas. Lo importante es que tenemos una vía de entrada buenísima que funciona perfectamente, que es para las vías rápidas. Y es conocedora todo el sistema sanitario, desde primaria a especializada, con pruebas rápidas para esos pacientes que son los que realmente nos preocupan. ¿Vale? Luego después hay otras patologías pues, que no necesitan una atención tan prioritaria, ¿no? Y el sistema de las vías rápidas funciona perfectamente. Esta vía rápida determina a atención que se presta aos pacientes cando hai sospeitas de que padecen patoloxías máis graves, como é o caso do cancro. Temos que destacar que en este caso se incrementaron moitos cribados que dende a Consellería de Sanidade a través da Dirección Xeral de Saúde Pública pois vimos de incrementar xa non solamente o cribado de cáncer de mama, que xa é moi antigo, sino tamén o cribado de cáncer de cervix, de colon, e que ahora mismo está se poñendo en marcha tamén o de pulmón e de próstata, ainda que non chegou a esta área, pero con todo eso diagnosticamos antes, tamén incrementamos moito o número de pacientes que van a ter que ser atendidos nestas vías rápidas, por lo tanto, os tempos neste caso tamén se incrementaron, pasando de 3,5 días a 5,7 días. O xerente destacou a importancia da coordinación entre os 3 hospitais da área para a mellora destes datos. En concreto, no 2024 foron derivados 631 pacientes para ser operados no Hospital dos Salnés, a maioría deles da especialidade de traumatoloxía.